Sí. Hola, moi boa tarde. Moi boa tarde. Benvidos a esta primeira sesión do ano 2019. Feliz ano a todos. Aunque estemos en xaneiro, a finais de xaneiro ainda se dicen que se pode felicitar o ano hasta o día 31, así que, bueno, moitas gracias por estar aquí connosco. E temos, xa anunciamos por correo, porque se non o biches, que temos esta sesión hoxe o día 24 e despois o 13 de febreiro vai estar con nos, o direi ao final da sesión outra vez, estará Juan Díaz Canales, que é un autor que a mellor moitos de vos coñecedes, do ámbito da banda deseñada, é o creador de Black Sack, eses cómics maravillosos dese gato detective, e que está facendo ahora a versión de Corto Maltés tamén. Estará o día 13 de febreiro, sempre sabedes que casi todos os anos temos algún invitado de banda deseñada e este ano estará el. Pero hoxe están connosco Estíbaliz Espinosa, Emma Pedreira, dos poetas galegas que son unha representación excelente da grandísima poesía que se fai en Galicia e da grandísima poesía. Eu creo que, ademais, é moi interesante nesta mesa porque hai tres poetas sentados de distintas xeracións que eu creo que dan unha mostra excelente da excelente lírica, como decía antes, da poesía galega, da saúde da poesía galega ao longo de tantos anos, non, que se sigue mantendo despois de moitísimos anos, non? Ademais, Estíbaliz e Emma, eu creo que veñen nun momento álxido da súa obra, non? E digo álxido porque é unha obra moi recoñecida dende fai tempo, pero xa nos últimos tempos con algúns dos premios pois máis significativos da literatura en galego. Por exemplo, eu teño aquí, están de costas a min, estou vendo a contraportada, pero que teño aquí tres libros. Estos tres libros que teño pegados pois son, por exemplo, o Premio Xerais de novela deste ano, Besta do seu sangre, que obtivo con unha novela onde se recrea o mito de Roma Santa e o mito da licantropía, unha excelente novela, moitas voces, excelente novela lírica, diría, que das que falaremos en algún momento do acto. No medio está este tamén extraordinario poemario de Estíbaliz Espinosa, 15º Premio de Poesía Fundación, un premio moi considerado en Galicia e que gañaron algúns dos poetas máis significativos da lírica galega, As neuronas irmás, que tedes algún fragmento ali, está tamén o dossier, pois o Premio a Fundación 2017 de Estíbaliz. E tamén está aquí este libro bastante recente que se presentou na Feira do Libro da Coruña o pasado verán, Antídoto de Emma Pedreira, que tamén que inclúe ademais un poema que é Lista da compra da viúva, que está aquí, que foi considerado o Premio Internacional de Poesía Jovellanos como el mejor poema del mundo. Bueno, está aquí. É un premio moi significativo que resalta pois unha obra como esta. Estíbaliz e Emma, presento separadamente a cada unha, pero comparte moitos rasgos. As dous son filólogas. Estíbaliz, empezo por ela, é licenciada en Socioloxía pola Universidade da Coruña, licenciada en Filoloxía Hispánica, autora, tedes aí a obra abaixo, sempre ponemos selección, porque poden faltar algúns títulos, de obras en poesía, que é o dossier sobre todo que temos aquí, traducción, libros de literatura infantil e juvenil, ensaio, aforismos, etc. Unha obra en moitos ámbitos variados, non? Sabedes que os que vivides aquí na cidade, que ela colabora tamén habitualmente na escrita das notas ao programa da Orquesta Sinfónica de Galicia, tamén colabora con o Planetario da Casa das Ciencias da Coruña, e entre os seus premios xa comentábamos algúnos como da Fundación, ou tamén o Premio Esquío, Díaz Jácome, etc. non? A súa obra podes encontrar moitas antoloxías da lírica galega, tamén moitas antoloxías nacionais, e sabedes que ela é unha experta, eu diría, desde fai moito tempo en esta simbiose das humanidades, a literatura, a música e as ciencias, non? Hoxe mesmo, eu falaba, o ano pasado nas bibliotecas escolares, todos os anos hai un lema nas bibliotecas escolares, o ano pasado o lema das bibliotecas escolares era Bibliotecas Escolares Territorio da Ciencia,
Aínda hai moitas bibliotecas que están con este tema da ciencia, literatura, con esta mestura. Moitas veces eu sei que contan con Estíbaliz e hoxe eu falaba por unha actividade que van a facer dentro duns meses que tamén tiveran en conta Estíbaliz, porque eu lles decía que era a persona que máis, a poeta que máis indagou nestes lindes, non? Bueno, sabeis que compasina esta labor coa música, foi membro de coros como da Orquesta Sinfónica de Galicia. Así mesmo canta habitualmente como solista con diversas formacións instrumentais e corais, tanto jazz como música galega contemporánea, como repertorio lírico de soprano e mesa soprano. Traballou tamén como actriz en montaxes de teatro galego e nós tivemos, falábamos antes, a sorte e un placer escoitala, recitar, ler os seus libros e recitar poemas. Aquí estivo connosco cando nos visitaron neste ciclo de encontros con escritores Guadalupe Grande e Francisca Aguirre. Estivo lendo poemas de Félix Grande, non? Entonces, bueno, estamos moi contentos que, aparte de ler poemas que queremos escoitala, este tamén falando da súa obra. E ao seu lado está Emma Pedreira, les decía, Estíbaliz licenciada tamén en Filoloxía Hispánica, Emma tamén licenciada en Filoloxía Hispánica, poeta narradora, tedes aí, forma parte da plataforma da crítica feminista SEGA. Ha colaborado, como colabora Estíbaliz, con distintas revistas e publicacións. A obra de poesía de Emma Pedreira, se seguides aquí esta selección que temos, é unha obra que está moi premiada, non? Diario bautismal dun anarquista morta, en 1999, publicada por Espiral Maior, premios Joan Carballeira, Grimorio, premio Eusebio Lorenzo Baleirón, Corpo 2001, premio Faustino Rei Romero, Belenarios, premio Joan Carballeira, os cadernos de amor e os velenos, que os tamén temos aquí diante, tamén premio Joan Carballeiro, Casa de Orfas, premio Fiz de Vergara Vilariño. Bueno, poderíamos seguir así con moitos dos seus títulos, non? Antídoto, que xa o comentaba antes, é premio do Concello de Villalba, e xa este último ano, cambiando do tercio, porque ela tamén escribe narrativa, tedes aí bastantes títulos: Bestiario de silencios, As cinzas adentras, Coleccións de maistripas, Bibliópatas e Fobólogos, premio da crítica da narrativa galega en 2018, e ahora moi recente este premio Xerais con esta excelente novela que é unha mezcla, eu creo que, de xéneros. Lles agradecemos as dúas que estén hoxe connosco nestes encontros, e xa lle paso a palabras a Javier Soane. Hola, boas tardes, Felizano. Bueno, se temos a dúas poetas de Galicia da mesma xeración, as dúas son mulleres, isto obviamente vai marcar esa condición, está moi presente nos seus textos, pois a todos os niveis, o cal é un feito lóxico pois desde moi diversos puntos de vista, no sentido de que, por un lado, estamos vivindo unha auténtica revolución histórica pola que a metade da humanidade exixe a igualdade de dereitos e de trato social e fronte ás leis, fronte á vida e demais, e logo que a través da obra delas pois emerxen moitos aspectos que realmente pois estaban reprimidos, estiveron ocultos, agachados, prohibidos polas circunstancias históricas nas que se produciu a situación da muller. Entón, moitísimos aspectos culturais, cognitivos, estéticos, persoais, pois realmente saen a flote coa nova chega das mulleres, en concreto na obra de ambas as dúas. Traballan diversos xéneros literarios, como se expuso moi amplamente Javier, pero eu creo que o eixe fundamental de ambas as dúas é a poesía. Emma quizáis ten máis dedicación tamén á prosa, ten bastante dedicación á prosa. Estíbaliz máis nos ámbitos tamén da música e tamén quizáis no aforismo, algo no ensaio, ainda que o ensaio lle dan as dúas. Son moi distintas, obviamente, no seu plantexamento estético, na súa temática, no seu mundo. Hai algúns puntos comuns, iso sí. Por exemplo, a emprega do verso libre, que é absolutamente maioritario en ambas as dúas, e a mestura de prosa e verso, o emprego do poema en prosa. Teñen técnicas de escrita poética contemporánea do noso tempo, utilizan a ausencia de puntuación cando lle espeta,
os recursos tipográficos se for preciso, as ruturas versais e rítmicas pertinentes, é dicir, toda esa poética moi propia do noso tempo. Teñen ambas as dúas quizáis unha tendencia en moitas ocasións ao poema con certo desenvolvemento amplo, discursivo, aínda que non tanto, porque tamén as dúas se produce o poema de mediano tamaño e incluso o poema breve ou moi breve. Estou pensando, por exemplo, en haikus de Emma e en poemas brevísimos ou en poemas breves, ás veces dun só verso ou de dous, tamén de Estíbaliz Espinosa. E logo, ambas as dúas teñen emprego de moi variados rexistros da linguaxe, é un verbo amplo en ambos os casos. Estíbaliz, na súa poesía, ademais da asimilación das ciencias, que este é un feito que xa se producía na antigüidade con Tito Lucrecio Caro, que despois na época contemporánea tivo algún exemplo, moitos, pero estoume lembrando do Cántico Cósmico, un libro vigoroso e poderoso e extenso de Ernesto Cardenal, no sentido de conectar a poesía co ámbito das ciencias, que é algo que tamén traballa unha persoa que estivo aí non moito tempo aquí, como Agustín Fernández Mallo, coa súa pospoesía e todos esos horizontes, el é físico, é unha poesía que trata de asimilar os mundos das matemáticas, da bioloxía, da física, das ciencias, e establecer aí sinerxías que logo nos contará aquí Estíbaliz. Hai moito emprego do inxenio e da ironía. É unha persoa moi creativa na conexión de elementos e emprega moi ben a ironía tamén nos aforismos. Emprega xogos tipográficos cando considera pertinente, xogos de tamaños de letra, de tipos de letra, e toda unha serie de recursos dos que participa o poema e a semántica, por todo iso acaba tamén connotando a semántica. Son poemas que tamén teñen ás veces unha condición de híbrido, ela tamén nos contará isto da hibridación, e hai en moitos deles presenza do culturalismo, digamos que hai emocións e ideas poéticas a partir da cultura literaria moi variada, da cultura das ciencias, do ámbito biolóxico, das matemáticas, da física, e tamén do mundo do cine e de outros horizontes. E logo tamén emprega bastantes cultismos e gustalle moito os xogos tamén lingüísticos e conceptuais, agradalle moito o xogo coa palabra. E Emma, pois, que tamén emprega o verso libre, como dixemos, e que ten eses haikus que eu diría son haikus heterodoxos, son haikus en verso libre, e con un plantexamento, eu creo que moi distinto ao haiku realmente de tradición xaponesa, non? Nese sentido, teño unha grande originalidade. E está no libro ese que fora o premio das Sisargas, creo lembrar, sí. E tamén sabe mesturar a prosa ao verso, mestura en moitas ocasións, e ten moita temática tamén, como Emma, desde a perspectiva da muller, con actitude, obviamente, reivindicativa, e de explorar eses horizontes que estiveron fechados e vedados até o momento presente. Está o mundo da sexualidade, do corpo, toda a sensorialidade, con actitude liberadora e transgresora. Hai unha expresión moi vehemente e intensa, xeralmente na súa obra, con actitude que, podíamos dicir, expresionista, no sentido de, lembrome daquilo que decía sempre Antón Patiño, que o expresionismo era pintar de dentro a fora, non? Hai a emerxencia de todo un mundo interior que sae cara a fora a través das técnicas poéticas que ela utiliza. Nese sentido, hai unha elevada presencia do irracionalismo poético, é dicir, todo ese mundo que procede, non sei se do automatismo, ela nos explicará logo en que medida usa o automatismo e en que graus, porque o automatismo pode ser a un nivel 100 ou a un nivel dun 1% ou un 2%, é dicir, aí hai todo un xogo que nos ensinaron xa os surrealistas, pero todos esos horizontes de tirar do subconsciente, todo ese mundo de tebras, de sensacións, de mundos dificilmente fluentes e dificilmente perceptibles, pois realmente iso está moi presente na súa obra. Ás veces, claro, iso produce un certo hermetismo porque son expresións e ámbitos que proceden
deses mundos subconscientes e do visionario, porque realmente emprega bastante o visionario, a imaxe visionaria, metáforas sorprendentes que están en ambas as dúas realmente. Hai un certo tremendismo ás veces, e unha obra así con certa terribilidade ás veces, porque o campo do sangue, da violencia, dos velenos, o medo, as vísceras, as feridas, os elementos tanáticos e destructivos, o instintivo, o animal, incluso o libro este último que falaba Javier de licantropía, de prosa que acaba de sacar, pois son mundos e logo, xa digo, ten toda esta dedicación á narrativa con novela e con textos breves e, bueno, hoxe nos van contar aquí sobre a súa obra. Queremos escoitar as súas vidas e milagros, como chegaron á poesía, escoitar os seus textos, e un placer telas aquí e xa pasarvos a palabra. E contádeno, pois, xa para comezar e abrir de boca, pois, o que vos apeteza, e logo pasamos, se vos queredes, a analizar e degustar as vosas obras. Moitas grazas por virdes. Que nos deixen a casa verte un pouco. Non sei se escoita. Non se escoita. Sí? Sí. Non. Sí. Escoitades aí e aquí non. Non escoitades? Sí. Escoitades? Non. Non. Caramba, sí, non, que curioso. É bifásico. Si non cambia o micro, Xavier. Eu creo que, a ver, proba con él. Colle este. Eso sí que se escoitaba ben. Sí, non, tampouco. Agora sí. Vale. Agora sí. Sí, non fai efecto de reverter. Sí, fala, escoitas este, sí. Son eu. Fala con Agora se escoita. Sí. Bueno, boa tarde a todas as persoas que estades aquí, que nos vides coñecer un pouquiño máis. Para min, polo menos, é un gusto estar na casa, vir falar un pouquiño dunha na casa, que é como contar un pouco o que facemos a parte de ir ao Gadis, ir a traballar e pasear polas zonas onde seguramente nos esteamos vendo a cotío, non? Porque todas vivimos nesta cidade. Para min é moi agradable tamén compartir este espazo con Estíbaliz Espinosa, porque prácticamente estivemos medrando, non? Xuntas, como poetas, como alumnas de filoloxía, como alumnas da vida, compartindo un montón de cousas. A vida foinos levando e traendo polos mesmos e por distintos camiños, pero, bueno, confluir de vez en cando está moi ben, sobre todo para pasar revista a 20 anos, que asusta un pouquiño. Non é nada, dio tango. El tango decía que non é nada, pero... Sí, dá un pouco de vertixe. Tócame xa, non? Estás bebendo. Bueno, boa tarde, noite a todas. E sí, é un placer estar aquí e compartir este momento canda vos, falando, pois non sei, do que tamén igual a vos vos apetece escoitar, porque non sei se a nosa obra parece vos interesante como para facer preguntas. A verdade, a exposición tanto que fixeron Javier como Xavier, estamos aquí maravillosamente flanqueadas, pois foi exhaustiva, tanto a que fixo Javier de ambas as dúas, a ir polo miúdo dos textos, que sempre é un placer escoitar e ver a perspectiva que teñen outros grandes poetas sobre a poesía que facemos nós. E entón, pois non sei se igual tamén queredes preguntar algunha cousa, se é algo que vos chamou a atención. Non temos, creo que, vidas demasiado escandalosas, polo menos non no papel da biografía, pero logo igual, pois, riscando un poquinho a tinta, saen esas vísceras das que falaba Xavier, non? Ese sangue, ou eses abismos, non? Que igual... Bueno, eu vou arrancar o fogo, despois continuará Xavier. A ver, que moitas veces cos poetas que veñen aquí, cos narradores tamén, cos autores, lles preguntamos que eu aos poetas me gusta saber como empeza un a ser poeta, cando xorde esta necesidade de escribir, cando empezou en vos, porque seguramente empeza moito antes de que apareza o primeiro libro publicado, etc. Entonces, como xorde esta pulsión da poesía en as dúas, e como se mantén despois de tanto tempo, que significa para vos ser poeta, ser escritora, etc., etc., e todo ese etcétera. Podedes contestar a que queira.
A ver, unha cousa, dicía Wisława Szymborska, a poeta polaca, que poetas e escritores, non? Porque parece que están separados e parece que van por carreiros distintos e que non somos o mesmo, non? Que non somos a mesma cousa. Están por un lado os poetas e logo os escritores. E as poetas e as escritoras, claro. Non digamos poetisas, non? Non imos entrar nese xardín, pero igual que non dicimos astronautisas e dicimos astronautas, os e as, pois igual poetas. Ben, unha vez salvado este tema gramatical, o de comezar a escribir, bueno, eu empecé moi de nena, dende que sei, escribo. Empecé escribindo cómics, porque non sabía escribir, cómics nos que os personaxes dicían hola, porque non sabía dicir nada máis, escribir nada máis, non dicir sí, pero non escribilo, debuxos. E despois iso foi derivando a cousas máis serias, e sempre me tomei moi en serio o de ser escritora, e de feito empecé escribindo tamén, ademais de cómics, prosa. O que sí é certo que a poesía, para min, eu creo que cheguei a ela por un malentendido, como se chega moitas veces as cousas na vida, non? Igual que fixen teatro, pois porque me gustaba ter textos na boca e foi unha cousa que foi demasiado lonxe despois da universidade, dos grupos universitarios nos que estaba, nos grupos de teatro, pois foiseme un pouco das mans. A poesía foi un pouco igual. De feito, eu sempre creo que sou un pouco unha intrusa na poesía e que o meu territorio natural é máis a prosa poética, o ensaio, é onde realmente podo sentirme máis cómoda. Así que quero pensar, a diferenza do que dixeches ao principio de que estábamos no punto álxido das nosas carreiras, que eu ainda non cheguei ao punto álxido. Quero pensar que ainda estou na subida, non? Desa parábola que supostamente facemos antes de empezar a caer, non? Como metáfora visual. Daquela, para min a escrita sempre foi extraordinariamente importante na vida e sempre foi unha maneira de coñecer, e por iso relaciono tanto coa ciencia, non? Non diferenzo a poesía da ciencia, aínda que sei que son campos distintos, pero de letras e ciencias non me vai, non creo que exista un camino bifurcado, poderíamos entrar nese xardín despois, pero bueno, sempre entendín a literatura e a escrita como un lugar de asombro, un lugar de curiosidade polo mundo e polo que me rodea. Por min mesma, pero tamén por outros seres, incluindo outros homo sapiens como a vos, que estamos aquí compartindo este espazo e este día, e esta época, e esta era xeolóxica que nos toca compartir, e tamén por criaturas que non son humanas, e tamén por mundos que están fora deste mundo, é dicir, unha especie de vertixe, non? E de aí que, para min, a poesía comece no momento no que un empeza a asombrarse e a curiosear no mundo. É dicir, cando somos cativos, non? Dende cativa, sinto esa pulsión. Pois, ti citabas a Szymborska, eu cito a Bernard Shaw, cando dicían, preguntáronlle nunha entrevista unha vez que dende cando se sentía inclinado a escribir, e el contestou, dende cando se sinte vostede inclinado a respirar? Pois eu creo que sempre escribín, ou polo menos sempre me manifestei de alguma maneira cercana á escrita. Non escribía cómics, senón que escribía unha especie de capítulo diario cando chegaba a clase, á escola. As compañeiras xa mo reclamaban cada tarde despois dos deberes, pois tiña que ir dándolle unha volta máis a unha historia e elas ian guiándome un pouquiño, non? Entón comecei non escribindo poesía, tamén comecei como prosista, como folletinesca, non? Sería o que levaba todos os días ao cole. E mesmo tamén unha obra de teatro moi absurda, todo tratando de evitar en todo momento facer de pastorcita ou de Virgen María ou algo así que me iba a tocar facer no cole, pois dinlle unha volta aquel auto sacramental ou o que fose, escribín unha obra de teatro que me valeu unha semana na casa. E algo máis, seguramente. A poesía veu moito despois, porque era moi mala lectora,
O meu castigo principal creo que veu ademais na mesma época, non? O de escribir esa obra de teatro terrible, o castigo é empezar a limpar toda a biblioteca dos meus avós, que era unha biblioteca bastante grande, e o castigo era ter contacto físico cos libros, non? A verse limpándos, se che dá por abrir algún, en meterte neles, e creo que sí que fixo. Eso da homeopatía, de non queres tomar dúas cuncas, no meu caso foi remedio homeopático, e por iso estou aquí. A poesía veu despois, creo que da maneira inversa a Estíbaliz. Estíbaliz o que fixo foi proxectar, non? E ir ampliando dende o individual cara ao universal. Eu fume pechando os desenganos, os danos, as mancaduras do mundo, por moitísimas cousas, foron pechándome, facéndome desocializarme, irme metendo cara adentro e pechándome nun mundo moi pequeniño, onde creo unha linguaxe que, como dicía Xavier antes, que ás veces é moi hermética, non? Que creo como unha especie de hermenéutica comigo mesma que só me entendo eu, quero dicir. Hai unha autorreferencialidade onde creo como unha especie de código para entenderme e para quizáis desenvolver ou envolver e quitar de diante de min ese pequeno dano. Entón, creo que é un proceso totalmente inverso, creo, non? Volver ao máis íntimo para tratar como de desaparecer ou algo así. Bueno, tamén se pode buscar desaparecer cando estás tratando de buscar outros puntos de vista, non? Si, os pareces, non? Sí, a mí sempre me interesou moito a distancia do ser humano, non? A perspectiva, tomar perspectiva do que son e do que somos. Quizáis porque estamos con... Bueno, eu lembro un dos primeiros pensamentos así de nena que eu dicía, isto debe ser filosofía xa, que era... Unha vez, igual, con 7 anos atopeime pensando, eu sempre vou ser eu. E era como, que agobio. Eu sempre vou ser eu, e era algo como terrible. E a literatura, precisamente, o que permite é que os eus se multipliquen e se fractalicen e poidas ter a perspectiva incluso de algo non vivo, non? E poidas facer ciencia ficción ou fantasía ou... Entón, no meu caso tamén xorde dunha introversión. Considero unha persoa enormemente introvertida, pero malia de facer teatro, todo iso non ten nada que ver, pero sí que é certo que tamén hai certa introversión e certa desaparición do eu nese magma do que, bueno, que é, pois, por exemplo, non sei, saber que hai exoplanetas, non? Planetas noutros sistemas non solares, xirando alrededor de outras estrelas, bueno, esa vertixe e ese zoom tamén creo que me fai desaparecer un pouco, non? Nos fai desaparecer a todos ou fundirnos no universo, quedarnos como po cósmico, non? Como po de estrelas, que dicía Carl Sagan. Sí, ainda que algo disto xa está implícito no que comentades, é dicir, a poesía realmente é un feito complexo, non? É algo que son moitas cousas. Ainda que apuntachedes algunha, era preguntarvos esta cuestión que parece moi obvia e moi elemental, pero ás veces son as máis difíciles de responder, non? É dicir, que para vos, de alguna maneira, a poesía, o feito poético, non? Porque eu creo que é un feito de unha grande complexidade, de unha relación con moitas cousas e que se amosa de maneira moi distinta nas persoas, nos distintos creadores e incluso en momentos distintos dentro dun propio creador. Entón era plantexarvos un pouco isto antes de entrar, si queredes, empezamos a ver algúns textos e que nos leades e que comentemos e vexamos. Para mí o feito poético ten que ver un pouco tamén con como unha persoa pode ir desenvolvéndose a través de certo tipo de procesos, non? Como se pode asumir e como se pode comunicar co resto das persoas que a rodean ou consigo mesma en certos procesos. Para mí, inserirme dentro da creación de poesía é extraerme do mundo, eu xa dicía antes. Ten que ver con reinventar unha serie de códigos que para mí non serven, ou que me mancan, ou que non teñen que ver comigo, e darlles unha volta e que fagan menos fricción, non? E que me axuden a asimilar un
proceso vital. Para min é moi importante a presenza da poesía ou paralela ou para escribila, non? En certos momentos importantes do ser humano. Por exemplo, a poesía nun proceso de do. É moi importante para min recibir unha carga semántica e emocional en versos, en poemas, cando estou pasando por un proceso de profunda tristeza. E tamén é importante o feito de poder escribir e poder facer esa reflexión, poder levar ese proceso biolóxico e mental e emocional a través de escribir. Entón, creo que é unha maneira de comunicarte contigo mesma, coa sociedade, e de facer coherencia, non, entre a vida e ti dentro da propia vida, posicionándote. Non entendo outra maneira de facer esa relación, senón é con poesía. Eu, ao principio, cando empezaba a publicar, non a escribir, realmente publiquei moi pouco, publico pouco porque me gusta moito pesar e aquilatar moito o que publico. Ao principio pensaba que era a poesía unha torsión da linguaxe, non? A ver ata onde podo exprimir algo para expresarme e seguir sendo significativa, relevante para outro ser humano. E entón era moi experimental. Eu teño unha mentalidade nese sentido moi científica, gústame moito experimentar co que falo, coa linguaxe, non? E a poesía era para min entón dar coa palabra, e dar no sentido, no dobre sentido, non? Atopar a palabra, non? Cando moitas veces estamos pensando, ai, que palabra é esta? Sabemos que hai unha palabra para expresar algo concreto ou unha frase que expresaría algo que igual todos xa sabemos, pero que lle dá unha volta e créalle unha perspectiva e unhas arestas completamente poliédricas e distintas. E tamén no sentido de dar coa palabra, no sentido de ofrecer. Cando estás escribindo, estás te ofrecendo, non? Estás te exhibindo, estás regalando ese corpo, esa carne, esa visceralidade que pode xurdir de algo moi persoal, non? Co tempo fun dándolle voltas a esa definición do poético ou a esa idea que tiña do poético como unha torsión lingüística, unha experimentación constante, unha torsión, e fun quitándolle tensión á ecuación, non? E creo que hoxe en día un dos conceptos cos que me sinto máis cómoda é a curiosidade. A poesía é curiosear a linguaxe. É volver a ser o cativo, a cativa que ten que limpar unha biblioteca dos avós ou que ten que quere escribir un conto en prosa sobre tal cousa ou quere saber como soa ela mesma por escrito, porque moitas veces asómbranos a nos mesmas o que escribimos, non sei se te pasa a ti, pero ás veces gústanos. Cando nos expresamos por escrito somos moi diferentes, somos persoas diferentes, por escrito e falando. E creo que, por exemplo, as novas tecnoloxías, non, as redes sociais, e iso demostraron con creces como cambia o código lingüístico por escrito ou oralmente, non? E canto hai de comunicación non verbal, por exemplo, que por suposto se perde. Estou pensando agora no caso do Twitter, non? E o escandaloso, o indignante e ás veces o polémico que pode chegar a ser. Entón, esa diferenza, non, entre o que somos por escrito e o que somos como linguaxe verbal e como linguaxe, ademais, non verbal, interésame moito hoxe en día. Esa curiosidade pola linguaxe, polas ideas en cru, frescas, e tamén a conexión. Somos neuronas interconectadas que estamos en constante trasvase de ideas, e a linguaxe o que dá forma a esa conexión neuronal, a esa malla neuronal que formamos a especie humana, non? E que formamos co resto de criaturas que viven con nós neste planeta. Así que desa experimentación e torsión paso a algo un pouco máis, creo, máis relaxado ou máis conectivo. Sí, antes de entrar nos textos eu quería faceros unha pregunta. A vosa relación ca lectura. Outro día, digo isto porque outro día hai unha polémica xa de fai moito tempo, e outro día xurdiu outra vez, estaba falando cun
profesor da Universidade daqui da Coruña, que non é Luciano, que está aí na primeira fila, podería ser, pero non era el, que é periodista, e me decía que se está encontrando a moita xente cando fai entrevistas con el, que lle din que cando están escribindo non len nada, porque mentras están escribindo, pois a veces te contamina, así que eso os leva durante moito tempo a non ler, porque están moito tempo escribindo, cando acaban unha cousa, empezan outra. Entón, sabedes que hai esa tendencia, a xente que necesita na súa obra beber de outras fontes, busca inspiración a mellor na súa vida diaria, no que acontece, tamén nos libros, e xente que cada vez hai moita xente que di que se aílla de todo. Entón, quería preguntar un pouco estas dúas cousas a vos. Como vedes isto? Como se afecta a vos? Si tedes algunhas referencias que son importantes para vos a hora de compoñer, etcétera. Bueno, eu é que teño moi fresca eso que acaba de dicir de inspiración. Eu, primeiro de todo, non creo na inspiración, creo nas boas ideas e en traballar, en sentar, crear un ambiente de traballo, non forzar, porque ás veces forzar sí que se nota despois no que escribes, pero sí tratar de todos os días exercitar, non? O músculo poético ou literario. Sí que hai moita xente que fai iso, eu facía, o de repente ler moitísimo, estar incluso engolindo ata o punto de que non disfrutas, que non gozas do que estás lendo, pero sí tes esa aspiración a ler todo o que está escrito, que é absurda, porque nunca vai acontecer, e de repente chegan as ideas, queres traballar e precisas non contaminarte, que é outro absurdo. A contaminación xa está feita, que máis dá? Cando te afastes do que liches, se segue aí, non? Eso todo vai decantando e ten que sair por algún sitio. O caso é que se queres dicir unha frase estabas lendo a quen sexa nese momento ou 2 días antes, probablemente vai sair. Pero aínda que o leras 2 meses antes, seguramente esa contaminación tamén se produza por decantación, por recordo, porque se causou un impacto ou algo así. Entón, creo que é algo que eu facía antes, agora non o fago, porque nin teño tanto tempo para escribir, nin tanto tempo para ler, e sigo coa mesma teima de querer escribir e ler todo do mundo. Ainda non aprendín iso, que nós somos finitos e a literatura infinita. Entón, creo que estar empapada de referencias e de contaminación, creo que é básico. Unha persoa que non lé non vai escribir ben nunca. Non hai ideas increíblemente propias de ninguén. Todas pasamos polos mesmos camiños, pisamos sobre as pegadas de quen estivo antes aí. Podémolo dicir de outra maneira, porque aquilo foi dito nunha lingua, estamos empregando outro territorio temporal, outro espazo. Da igual. Vamos pasar por eses lugares e non vamos a orixinais ao 100% nunca. Pero o caso é tratar de facer esa torsión, non? E ese experimento que falaba Estíbaliz, e atoparnos no que escribimos cómodas, arrodeadas desa xente que viaxa con nós. Eu creo que boto de menos a gran lectora que fun. E non sei se nos pasa un pouco a todos. Eu lín moitísimo, meu irmán lía moito, era un grandísimo lector, entón eu herdei a súa biblioteca tamén, non tiña que limpala, pero bueno, pero foi unha gran inspiración nese sentido e unha gran pulsión para min ter unha persoa enormemente lectora maior que a min, e que non me guiaba, ni moitísimo menos, pero lembro iso, ler moitísimo e desas lecturas é de onde xorde vai subindo pola gorxa as ganas de eu tamén quero dicir algo así de ben, non? Eu lembro a emoción cando empezas a descubrir nas primeiras lecturas, non? Que na adolescencia, que son así xa un pouco máis serias, ou que sei, a Neruda, a Octavio Paz, a Clarice Lispector, a Alejandra Pizarnik, non sei, eu lembro lecturas de estar con palpitacións e querer facer algo así. É, como dis, indispensable a hora de poñerse a escribir ter unha bagaxe lectora.
O de aillarse, eu podo entendelo porque, bueno, eu creo que estamos, pero entendo máis no contexto de industria, de libro no que estamos, que obrigache a estar publicando constantemente para estar nos medios e para ser un nome. Entón, entendo que a xente teña que chegar a illarse, porque entrar hoxe en día nunha librería é como entrar nunha tenda de chuches. Queres ler todo. Creo que todos temos na casa sundokus, non? Desto, como din os xaponeses, pilas e columnas de libros por ler, os que vou ler, os que teño a medias, os que me prestaron, os que non temos todos un pouco esa relación libro-sapiens tan curiosa. E entón podo entender que haxa persoas que necesiten aillarse para escoitar a súa propia voz nun mundo que está cheo de persoas que escriben de maravilla. Xa dende Lucrecio, non, que citou antes Xavier Seoane, moito máis atrás, podemos remontarnos, pero bueno, por citar nomes que acaban de sair nesta mesa, ata o que se está facendo hoxe en día. Hai literatura maravillosa, hai xente que escribe fantásticamente ben, e lela é un gozo e un prazer en todos os sentidos para o intelecto e para todo. E que pasa? Que creo que máis se debe a unha obriga de ter que entregar, por exemplo, un texto para unha editorial, entón teño que escribilo en 3 meses e se me poño a ler todo o que está saindo, todo o que me apetece ler, pois non o dou entregado, non? E teño que aillarme. E, ademais, temos internet, e temos cantidade de estímulos que nos obrigan a ler constantemente, ou que nos obrigan, ou que nos invitan, nos convidan, non? Así, lascivamente, non? A desconcentrarnos e ler. E entón podo entenderlo nese contexto. Despois, a min resultame complicado que unha persoa que non le poida entregar algo literariamente valioso ou significativo, porque realmente non tes os referentes de todo o que xa foi dito e todo o que realmente xa está de máis. Hai moita xente que redacta e publica, tamén é certo. Hai moitos libros que son redaccións, están publicados. Ora, literariamente, iso que ten de significativo? Que chanzo máis das? Estamos camiñando os mesmos carreiros e estamos indo polo que xa se dixo. Ora ben, temos que tratar de achegar un grande área, senón publicar non é máis que poñerlle tapas a calquera cousa. Bueno, se queredes empezamos a ver algún texto. Esta escolma delas, elas mesmas a seleccionaron e podemos ver entón exemplos moi representativos da obra de ambas as dúas. Advertimos que nesta escolma pode haber algún erro de algún verso que saltase de liña. Cando maquetamos a veces pasan estas cousas, a un erro tipográfico, así que xa lles dixemos a elas que, sobre todo cando maquetamos poesía, pasan a veces estas cousas, así que non extrañedes. De feito, aquí temos un dossier que nos mandou Estíbaliz, que ese sí que está moi ben, pero cando metimos no noso hai algúns saltos, así que se algún quere, o ten aquí, o pode levar despois, que temos algunhas fotocopias. As disculpas antes de nada. Bueno. Adiante. Que empezas ti, Emma? Empezas ti? Sí, cal vas a ler? Por si alguén quere seguilo. Claro, aquí hai unha cuestión moi interesante que falachedes, non? A oralidade, antigamente era oral, despois foi escrito e está retornando tamén a oralidade e temos as dúas cousas. É dicir, o que o queira, se decides onde está e prefire seguilo, ou o que prefira orellalo, bueno, son opcións realmente de percepción distintas. En que páxinas? Pois a min gustaríame empezar polo final, porque se cadra son os versos que teño máis recentes, máis pegados a vivencia, ou que sexa. Este que empeza aquí coa cita... Páxina 9. Sí, é unha cita de María Xosé Queizán, o título é A princesa, e a cita di: a amante nunca ten pelos... Na 9 abaixo á dereita, sí, empeza aí. A amante nunca ten dentes postizos, graus no nariz, pelos nas coxas, gorduras nos cadrís. Sí, a princesa sí. A princesa ergueuse hoxe e partiu todos os dentes. Despois de 100 anos dormida, entalada, non saberá danzar. As coxas medráronlle inmensas como murallas cargadas de silveiras e non atravesou ninguén a súa campa de aire enferruxado. A princesa saenlle en rugas,
Volvese histérica no cénit dos seus anos. Apunta un nome falso en páxinas de contactos e ve como os príncipes prefiren as madrastas. Son dun edípico cruel. Son dos que enterran a espada da empuñadura nas gorxas do dragón, pero foxen ante o sangue mensual. A princesa ten 200 amigos no Face, pero o pazo está só, cheo de rocas, ecos, mazas mordidas, sobredoses de enganos, peites, fitas para medir como medran os peitos coas apócemas. A princesa fai spinning, yoga, pilates, porque os espellos volvéronlle todos as costas e xa se asemella tanto a súa nai que a princesa traizoa os contos, parteos pola metade, busca traballo e muda de reino en autobús. A princesa doenlle os pés nas colas da cidade, camiña sobre gumes como a meiga que lle resolvera. As medidas cautelares expuxeron a intemperie e a cidade é dun cemento vivo que desgasta con cada roce. A princesa móvese pola hora dos bailes, pero ficha antes de sair, deixando parte do seu engado prendido na bata do uniforme. A princesa remexe o caldeiro e limpa o forno, e sorri tristeira porque irmandou con aquela meiga que tiña aquela terrible fame, que incómodo contrapunto. O seu corazón está detido dentro dunha caixa. Tal como pediran, fixo o cazador o seu arranxo. Pero a princesa sobrevive. Córtalle as puntas á alma para que non voe e molla as xemas dos dedos no café mentras pasa as follas do diario onde se ve detida a cada momento e o seu novo espello. E logo, quen será máis desgrazada neste reino? Un moi fermoso poema, que é un mundo moi teu, todo este mundo relacionado cos contos. Había aquel ensaio tan bo de Bruno Bettelheim da psicanálise do conto de fadas. Realmente é un tema, un filón moi importante na túa obra, todo ese mundo misterioso, mítico, lendario, irracional e subconsciente dos contos tradicionais, non? Este é un exemplo moi... Bueno, todo esa bagaxe de princesas Disney, témola case todas e case todos, porque creo que tamén infestou un pouco o mundo masculino. Todos estades aí postos en común cos príncipes, non, levados a facer atacar dragóns e salvar princesas que non se poden salvar soas, por suposto, matar terribles bruxas que non se poden perdoar. Bueno, hai unha serie de autoras que escribiron, non, sobre os contos, que subverteron os contos de fadas. Estíbaliz tamén incluín tamén os dos poemas da Bela Adormecida. Hai aquí un tamén de Orama, así, 2002. Creo que é importante, non, liberarnos desa cadea, sobre todo polas fillas. E polas fillas das fillas, e que se vai un pouco... E polos fillos. E polos fillos, polo de antes. E que é unha reeducación en roles de xénero, claro, que completamente esnaquizou por sorte, pero que estamos reconstruindo e que intentamos que a literatura tamén axude, non? E dea un grande área para reconstruir ou para dar conta deste novo mundo e desta nova, bueno, sexualidade, interxénero, transxénero, transhumanismo, non, no que nos atopamos. Non, pero non vou ler o de Abela, teño un texto sobre Abela Adormecida tamén, que fala de princesas, de os poemas de Abela Adormecida, estaba en Orama, nun libro do ano 2002, pero imos así alternando, non? Sí. Pero como falaches de mazás, pois eu vou ler un sobre unha mazá que trae aquí. O que pasa que con este poema dicíame que é moi longo, entón eu vos puxen aquí unha versión curta, ten a versión libro e a versión televisiva. Entón o que puxen aquí, a que vos puxen aquí, creo que está ben, é un que di cortas en horizontal unha mazá, está na páxina 2. É un cachiño moi piquiniño, vale? Esa é a versión briefing para a xencia de publicidade. Cortas en horizontal unha mazá, baixo horizonte de estrelas, dentro aparece outra estrela. Vale, pero eu vou ler o poema matriz, vale? O poema longo, que está en curiosidade. E teño que comezar cortando a mazá. Bueno, como son unha destas princesas de agora, levo nas chaves sempre unha navalla. Nas chaves de casa. A ver se podo abrila, por certo.
Vaya, son princesa non teño unllas. Bueno, quero dicir que non a Espera, usas moito. non a uso. No, sabes que pasa? Que a uso, pero igual non quedou ben limpa. Teño fillos. Cortamos mazás no campo e cousas así. Ai, que mágoa. Senón, alguén ten un coitelo na sala? Sempre quixen facer esta pregunta, non? Alguén ten unha navalla así de monte na sala para ver un... A ver se podes. Sí, ou cunha punta de lápiz. Bueno, con isto, sabes? Ah, mira, bueno. Moitas gracias, Javier. A mí de pequeño me chamaban o estudiante. No de Curro Jiménez eu era o estudiante. No meu barrio, sí. Sí. Bueno, este é un revival daquel momento. Sí. Xogábamos a Curro Jiménez e eu era. Entonces, controlo un pouquinho. Como vedes, é pequena. E as poetas na casa escribindo, limpando libros. Bueno, pues con esta navalla, moitas gracias, Javier, estudiante, por esta axuda. Vou cortar primeiro a mazá para que entendades un pouco de onde xorde o poema, porque o poema xorde de cortar unha mazá. Bueno, eu habitualmente, non sei se vos pasa a vos, corto así, ou seja, como de polo norte a polo sur, entendéndonos, non? Así vou na comendo, pero un día abrina de Ecuador a Ecuador, é dicir, polo sur. Sí. Polo Ecuador, vai, bueno, non é o Ecuador exactamente, é unha liña un pouco máis imperfecta, pero abrina así. E dentro dunha mazá aberta así hai unha estrela de 5 puntas que é o pebideiro. Bueno, non estou descubrindo a pólvora con isto, supoño que xa o sabíades, pero a mí sorprendeume bastante, non? E pareceume fermoso que en algo tan habitual e tan cotián como é unha mazá, que é, por certo, unha froita enormemente literaria, enormemente científica, utilízase sempre para demostrar a gravidade, vallades onde vallades, curso de física, unha mazá que cae, non? Eu, de feito, estive nunha charla cun físico que se collía a mazá e tal, demostrábanos o tema, polo mito, esa lenda de Newton. É unha froita enormemente literaria e científica e tamén cotiá e vulgar, se queremos, non? E dentro ten esta estrela de 5 puntas que case diría sobrenatural. Así que escribín un texto que se chama Lingua Sobrenatural e é o longo. E está en curiosidade, e di así, non vou poñer as gafas, e leo. Non é moi longo, Se abres unha mazá, se lle partes o corazón no medio, cun corte crocante dos que desprenden olor, un cheiro rubio profundo por un silencio a clorofila. Se abre la mazá así entre as túas mans de primate, esas mans que non coñezo e adoro de antemán. Se cortas a mazá polo seu eixo imaginario de mazá, o seu ecuador de mazá, a súa traxectoria dividida en dous, no aire introvertido sobre a cabeza dun Newton que toquea, dun fillo de Guillermo Tell cunha espiñada. Se abres a mazá de Turing, a mazá madrasta, a mazá mordida con xersei de arcoíris. Se abre las mazás máis mazás de todas as mazás e todas as mazás do mundo, ácidas e nucleicas, as camoesas que xamais provei, as de París volto Hespéride, ese mozo louco con roupa de muller, mazá travestida con marcas de dentes e unha drupa fértil até a voracidade. Se o fas, mete a lingua na estrela de 5 puntas que rodea o poema. La pomme fatal. Pebideiro de estrela, semente de cianuro, ácido azul a eslavar enlaces celulares, mete a lingua no que non se atreven outras, mete a lingua ateadora fin das mazás en flor, estrela coa túa lingua na semente do abismo, é dicir, rompe a falar de oibo vivo que unha vez foi escuro no centro explosivo dunha froita fetal feita na luz. A túa lingua cara ao sobrenatural.
Eu teño un problemón coas letras tan pequenas. Non sei, a vos non Por aquí sei. os libros, se nos dis. É que eu tamén teño as gafas, pero tería que poñelas modelo telescopio, Sí, sí. modelo Hubble, xa, eu sinto por vos, non? Porque debe estar caro a fotocopia. que isto concentrou Dinos cale, moito. que os libros Que eu creo que están temos todos o aquí. presuposto tan reducido que temos que vai Pero ser. hai tamaños de letra Son que os son recortes da ilegales. navalla que non... Dinos o poema que temos Estou os libros. buscando, quería ler a Pero lista da tempo. compra da viúva, pero non Estamos sei se querida anda ler. por aquí. Está? Ben, Sí, ao final de todo, pero por detrás. este tamaño de letra é ilegal. De feito, hai moitos É disuasorio da seguros, lectura. moitos seguros de que foron que tiveron serios problemas na OCU. Emma, facemos así para que compren o libro despois, non Tamén sabes é así certo, que... Sí, sinto. Acabo de estragar unha estrategia de marketing. Bueno, isto con unha bofetada tremenda de realidade, teño que dicir que este foi o mellor poema do mundo do ano 2017. No 18 xa é outro. Entón, os mellores, as mellores cousas tamén caducan. Pero bueno, queda aí esa anécdota de que entre 2000 linguas un poema en galego teña sido orgullo de súa nai primeiro e de moita xente despois, non? Por aí pasamos e aí nos detivemos en 2017. Lista da compra da viúva. Está aquí en Antídoto. Na lista da compra só hai cousas para min. Non coitelas, non arrebatadas ameixas e infusións contra doenzas inventadas. Non hai pan exótico para queimar nunha tixola mentres ti e mentres eu. Non hai caprichos para desfacerse che na lingua, nin tabaco para o despois. Na lista da compra só hai aire e sombra, ítems dos que eu preciso, e xa non gasto en comer nin en chorar. Xa non tatúo nada na porta da neveira, nin escollo lugares en mapamundis contritos para fixar a quen fomos, ou non, felices. Na miña lista da compra volven mesturarse os meus 10 anos cos meus 80. Hai panos do nariz e algodóns e doces polos que dou entre báguas, entre moas. Volve a haber cousas que fai tempo que non. Tiritas e suturas, contencións para o desangrarse, fío para o desgarro, xeo para as feridas. Xa me vou esquecendo de luxar as lúas das uñas con canela e curri. Xa non me sinto na danza da fritura e da noite, e xa non elixo a froita por como se pareza a súa pela túa, afundindo as miñas xemas nos seus extremos. Volve a haber cigarros, tapóns para os ollos, pinturas para recalcar os meus poros lacazáns e etiquetas nas que marcar cada lugar de min que non se pode tocar máis. Volve a haber pintalabios que non me arrincarás a beixos, maquillaxe para ese último golpe que irá mudando a súa cor como plátano maduro. Panos de papel para desbordamentos, masilla para as miñas fendas de ruína e compresas. Porque esta mañá, probablemente, perdemos a última oportunidade de ser os terribles pais dun indómito nada. Bueno, debo aclarar que eu incluín fragmentos, é dicir, algúns textos están fragmentarios, comezan aquí, pero logo tendes que ir ao libro para saber como rematan. Un pouco así, creación de suspense. Quería ler de As neuronas irmás. Bueno, As neuronas irmás é un libro que xorde da perda do meu irmán, que mencionei antes, pero o que intenta é reflexionar sobre a irmandade en xeral, a sororidade e a irmandade co que nos rodea,
con outro universo, con outras galaxias irmás, non? Vivimos nunha galaxia, a Vía Láctea, que ten unha galaxia moi parecida coa que ademais se vai difundir nun cósmico abrazo, disque a galaxia de Andrómeda, con outros seres vivos e tamén coa inteligencia artificial, con outros cerebros, non? Entón hai un poema que se chama Cerebros, que está escrito un pouco dende a retranca. Antes mencionaba a Xavier Seoane, sí, que escribo moitas veces dende ese territorio, non, da ironía e a retranca. Creo que é algo moi noso, por outra banda, e igual saenos tamén sen pensar, non? Así que Cerebros, que está na páxina 4 abaixo, en realidade é un texto máis longo. Esta é a primeira parte de 4 partes, non, de un tetráptico. Cerebros. As 240 rebandas nas que cortaron o cerebro de Einstein. O bulto que os intriga tanto no lóbulo do de Descartes. A reliquia roubada que é o cerebro de Don Bosco. Até hoxe, que se saiba, a ninguén se lle deu por roubar cerebros de muller. Eses grandes hipocampos descoñecidos, amígdalas que ninguén sosterá na man, circunvolucións como brazos dunha galaxia espiral veciña. Curioso que a voz de moitos cerebros electrónicos sexa precisamente unha sensual voz de contralto. E isto viña a conto porque, bueno, creo que como os chistes, os poemas non deben explicarse igual, non? Pero é que quedei un pouco intrigada sempre con esa cuestión de a obsesión polos xenios que implica roubar e estudar os seus cerebros, non? O que estou contando aquí é certo, roubouse o cerebro de Einstein, cortouse en rebandas en 240 para estudar aí o límite, a ver onde estaba aloxada a teoría da relatividade, non? En que, creo que nesta sinapse de aquí estáse vendo aí un pouco E igual a mc cuadrado. Ou o de Descartes, o de Don Bosco, pero eu que saiba, nunca ninguén roubou un cerebro de muller para estudalo porque se considera un xenio. Non, ata Frankenstein era un cerebro de home, non? Asasino e tal, pero de home. E a mí sempre me pareceu curioso, e isto veu o fío, por exemplo, da película Her, que non sei se destes, de Spike Jonze, que hai un home que se enamora do seu sistema operativo. Bueno, Sí. Bueno, pareceme unha ficción especulativa maravillosa, gustame moito a ficción especulativa, e entón o protagonista namórase da voz do seu sistema de quen lle fala, non? De como se dixéramos Siri ou Alexa, agora e todos teñen nomes de muller, e a voz desa muller na versión original da película era Scarlett Johansson, que ten así unha voz así un pouco raspada e tal. Na dobraxe castelá, que foi a que eu vin, tamén era unha voz moi bonita, así moi sensual e iso. E digo eu, ou sexa que para a voz estamos ben, e a poesía, antes non o dixen, a poesía é ter voz tamén no mundo. Escribir é buscar unha voz, é ter unha voz. E dai quizáis se fale tanto agora de textos de mulleres, non? Porque realmente a poesía é levar unha voz cantante nalgún momento, non? E entón sempre me sorprendeu que os sistemas electrónicos sempre teñan voces de muller e, sen embargo, a hora de estudar cerebros para atopar o xen, ese famoso que é un mito do xenio, pois a ninguén se lle ocorra pensar en xenias. E aí a explicación do poema. A poesía é, como ben dis, formarse unha voz, ter unha voz, pero tamén serve para dar voz a que as persoas que non a teñen, que non a poden empregar polo que sexa, case sempre tamén mulleres. Trouxen uns textos, algúns deles son inéditos, saíron nunha pequena separata que foi o que lle mandei a Javier, de textos que nunca chegaron a ver formato libro, que polo tanto pues teñen algo de efémero e de especial. Uns pouquiños están aquí baixo o título de Juárez e que falan de todas esas mulleres, todos eses feminicidios sen control, sen xustiza e sen voz
deses centos de mulleres das maquilas, das factorías de Ciudad Juárez e de Chihuahua. Unha, lapidounos o vento con canóns de area. Dúas, árbores non hai. Xa hai arañeiras de brazos e pestanas no seu sitio. A luz acouga sobre a mica deserta. Todos os ollos abren cara a noite pola terra e delicadamente vemos vos desde as apalpadas. Mai, se non volvo a casa, será que fiquei dormida un intre no deserto e que a area e a poeira daquela me abracen porque a miña pel desbarataran o frío e os dentes cairos do silencio. As pedras entrarán polos ocos de meu nome e se non volvo a casa, descalza e arrastrando noites, se o meu vestido nunca máis me perfuma, o furado do espello non se enche do meu cabelo, nai, bota a rolar as pedras máis grandes do deserto, que as lágrimas fagan a sombra e ven buscarme nas galerías, nas mazmorras onde nin o sol nin a lúa tronzan o camiñar as mandíbulas atronadoras deste lugar calado. Mira, podería facer unha pregunta a isto, porque, claro, por exemplo, as pedras entrarán polos ocos do meu nome. Claro, unha metáfora visionaria, no? Impresionante. Era preguntarche, ou as dúas, eu quero de responder, é dicir, este tema que é moi importante na poesía contemporánea ao longo do século, de todo o século XX e agora, e que está, por exemplo, na tua obra dunha maneira moi tal, que é o tema do irracionalismo contemporáneo, e todo o que procede do surrealismo, o subconsciente, toda esta exploración. É dicir, ti cando escribes, a ti que medida utilizas, digamos, eses automatismos que a escrita automática surrealista practicaba, e estas cuestións, é dicir, como te adentras para rescatar eses magmas interiores que están aí suxacendo e que os traes ao exterior, non? Pois é complicada esa pregunta. Eu creo que uso, dicías antes, falabas de porcentaxes, dixeches 100. Eu falo de 100, de meditación, non? No, pero de 100... De 100 en porcentaxe. Sí, claro. Do 1 100, Claro. eu uso en plan meditación 100. Creo que desconecto totalmente a miña parte lingüística e a miña parte, non lingüística, senón semántica. Para que a lingüística se faga imaxe. Creo que teño que ver dentro da miña cabeza as imaxes que quero expresar na lingua na que estou escribindo. O importante é esa conexión do que hai na cabeza co que despois queda no papel. E para min iso significa estar nun estado prácticamente de meditación, de o que se falaba antes, non? Case que de aillamento, pero cunha conexión moi propia e moi autorreferencial, porque preciso ver na cabeza, escoitar na cabeza, é algo casi como que roza o psicópata, así dito, non? Pero preciso ver a película, o filme, ou escoitar a melodía na cabeza mentres vai xordindo. Entón sí que hai un irracionalismo, sí que hai unha expresión desconectada dunha semántica connotativa de cada unha das palabras, non? E dunha sintaxe tal e como podería ser pois nun texto argumentativo, nun texto expositivo, non? E para min o texto poético é máis iso, é un guiño, é un xogo de capacidade moi visual, sobre todo. Iso emerxe moi veloz, lento ou... Pois, a ver, tamén é moi íntimo contalo. De feito, é dicir, bueno, pois escribo como unha tola. Ás veces, digo, non penso. Todo isto é fruto de 5 minutos aí de larafuzada. Non, ten todo un proceso, non? Sobre todo un proceso de ir facendo unha ósmose inversa de todo o que vexo, todo o que escribo, todo o que vou... O sea, todo o que escribín antes, todo o que non pousou, que de repente se vai decantando, non? Todo iso é un proceso, pero un proceso non físico, non vou sempre
cunha grabadora, cun bolígrafo ou con material, non, para escribir, senón que todo vai quedando aloxado en algún punto do cerebro, nunha das 240 lichas que ten probablemente o meu cerebro tamén, e queda aí como unha especie de psicofonía, e de repente, pois, en algún momento dase unha conxunción de fenómenos e de tempo libre, sobre todo de lecer, moi importante, e van saindo as cousas, pero preciso sinestésicamente abordalas dende a visión, dende o olfacto case, no? O tacto, dende todo o resto de sensorialidades, de darlle toda esa cosmovisión, de pronto sae en palabras. Poden ser procesos longuísimos ata que me sento a escribir, ou poden ser prácticamente instantáneos. Problema que leva iso, antes falo de hai uns meses, había un debate en redes sociais, que para isto préstase moito, sobre a pouca capacidade que temos algunhas autoras de revisar e repasar e corrixir a nosa obra, non? E entón, algunhas autoras falábamos de se somos moi instantáneas, escribimos co automático posto, e normalmente as que escribimos así facemos pouca labor de roza, non? De spoiler. Pero iso é precisamente porque xa a facemos antes de que saia a escrita. Entón, había como os dous grupos, e houve aí unha fricción importante, unha batalla campal entre como 15 persoas, que son cifras moi importantes neste sistema, e falábamos iso, de dúas faccións, de persoas que xogamos moito e ou que non xogamos nada cos textos, senón que os textos xogan con nós. Pois, xa que diches de Ciudad Juárez, vou ler outro que non está na escolma tampouco, que non ia ler, que ademais está nun libro que saiu en castelán, aínda que originalmente está escrito en galego. E é de Ciudad Juárez, un pouco por ver o mesmo punto. Dentro deste texto había algo que esquecín, porque o esquecemento é o único que dura e somos máis o que esquecemos. Hei seguir con este texto xa que o comecei, xa que come de min, xa que o comecei. Os teus ollos mimetizan os meus cando len isto. Tamén aquí detívenme eu, en posición de cúbito dorsal e vestida con pantalón de mezclilla. Unhas poucas palabras que duren para sempre. Nunca. Hainas da exacta duración do teu pestanexo neste intre. Máquina, animal, cromañón de refinado sorriso, esclavo dun algo que vende máis lonxe. De tez morena clara, unos 75 centímetros, pelo castaño, ojos grandes, color café, 24 años. É máis duro aínda acabar poemas de circunstancias. A memoria é un artefacto cuxa indolencia tiraniza. Non lembraremos aquilo que paga a pena ser lembrado. Dentro deste texto había algo que xa non está. Localizado el cuerpo de una mujer no identificada. A veces no les queda más opción que caminar solas por lotes baldíos y caminos sin iluminación. A elas xa as lembro. Paríronlle fillos a adversidade. Non teñen fillos, son virxes. Non sei quen son. Non lles gustaba o café. Grecían polo café. Durante un intre pestanexaron neste texto. O texto acaba aquí. Pódome pasar ao que está fora do...
Sí, perfectamente. A ver, que todo isto levadelo para casa, Estudadeo. poñedelle unha lupa grande, porque ademais o tempo pasa e ás veces, aínda que buscamos a coherencia co que vamos escribindo, ás veces xa non nos vemos aí, non? Sobre todo cando empezamos a escribir ou a publicar con 20 anos e de repente temos 40, somos unhas señoras, estábamos véndonos aí como algúns zapatos xa non nos axeitan como antes. Entón, eu busco xa outras cousas nos textos ou busco xa outras referencias na vida, por iso trouxen o folleto do Súper. Porque creo que tamén hai microcosmos que merecen ser atendidos e que merecen sair nos libros de poesía, non? Hai cousas que parecen moi poéticas, o universo, amor, a morte, todo eso tan genial que adoitamos escribir, pero tamén hai outros que merecen o seu verso, que merecen o seu poema, e últimamente, como comparto moito tempo coas carniceiras, as peixeiras, as froiteiras desta vida normal que nos tocou, pois fixen uns poemas que terán corpo de libro próximamente, aínda que como non o teñen, pois eu levos así, non? Para que sexan un pouco máis visual, non? A conexión. Supoño que a próxima vez que entramos no Súper, en calquera, da igual, non vou dicir. Eu poñolle o L sempre para que sexa Gladys e non facer ningún tipo de... Eu sou moi de Freud tamén, pero prefiro señoras que señores, e por isto o feminismo. E fixenlle un poema a miña froiteira. Non botas de menos a túa selva. Sempre hai, pobriña, algunha bellota que te ve morena demais e redonda demais entre as cores da froita. E pensa que tes baixado da ceiba a dar os primeiros pasos na súa civilización. Que che pregunta como chamas na túa lingua cada unha das froitas, que se é como na escrava Isaura ou en el coronel no tiene quien le escriba, ou que lle sinale exactamente o que é un durazno. Que cal é a mellor maneira de mesturar unha lima co tequila ou se o pirixel mata proxectos de neno. E que se aló, nas alturas da miña tribo, cultivábamos coca, ruda, ayahuasca. Que se o portugués e o galego son o mesmo, pero que ela non os fala, pero que a min se me entiende, porque o Brasil é... Pásame esas fresas, haz el favor, mi niña. Que se guaraná ou guaraní ou rambután, pitahaya, pero logo son de pera, mazá, e enganar a fame con pataca por moi vestida de peles e xollas que a armadura teñan. E nada que ver comigo, que me visto co zume da sandía e teño dentro a vibración dos melóns cantalupos ou das bombas de hidróxeno. Na miña tribo, dígolle, longa lingua siseante, dicímoslles porcas ás vellas que tocan así a banana, señora. E a señora pregunta, por disimular, cal é esa exótica froita veludada e tricolor que sopesa na man como un outro tesouro descoñecido? Un pexejo. Bueno. Coñecedes un mariñeiro... Bueno, non sei se temos... Sí. Hai un mariñeiro aquí, Xosé Iglesias, non sei se sabedes que bueno, unha vez nun grupo destes de WhatsApp que nos persiguen, pero é moi bon. El publica ás veces fotos nese grupo, non? Pois das súas, bueno, das saídas ao mar de María Antonia, como lle chama, non? O mar de onde veñen moitos dos peixes, que, bueno, e moitos outros que veñen de máis lonxe, non? Que oxalá todos viñeran de María Antonia, non? Que eu curiosamente coñezo a neta de María Antonia, a todo isto, a María Antonia que dá nome ao mar de María Antonia, no que pescan os pescadores así de aquí de preto. Bueno, un día amosou unha foto que era un centolo ou unha centola, porque eu non distingo, fantástica, non? Así contra o sol,
e chamou na Galician Power. Entón convidáronnos os de Palabra Común, un magazín, unha revista digital, a facer un poema sobre ese centolo, o centola. Entón eu escribín da NASA ao ceo. E, fiando co tema alimenticio, non? Xa van vindo agora a cea e tal, e quedamos aquí un pouco con fame. Da NASA ao ceo. Non sabía se eras centolo ou tola, pero andabas tan arrichado polo mundo. Tiñas un fado punxente como risco á volta do arrecife, co teu aire de nebulosa crustácea, un caldiño blindado en rosa dura, coa vida xa resolta, aí neses fondos polos que rebulías feito un petróglifo con patas, pensando eu que sei o que, coas túas cousas centolas, veludas, bicudas, repoludas nesa cabeciña que vale o que pesa. Meu rei, eras rei. Será a túa unha existencia gloriosa da NASA o ceo, pasando polo sistema digestivo dun sapiens. Que honor, invertebrado, pois non sei eu que che diga. Só agardo que tras esa foto na que me electrizas como a unha neurona peluda, non vayas dereito ao estómago de calquera imbécil sen estómago que nos fai emigrar, pasar frío nas casas, esmolarlle a quen nos rouba. En suma, a calquera que poida pagarte, e te devores en moito aquel nunha cea chea de autocompracentes sumas. Véxote cosmonauta de abismos mellores, así cho digo. Robotiño articulado, malla braquidáctila, a ver que polvo che metía o dente a ti. Contigo no horizonte non lle darías envexa o mesmo astro rei? Cáncaro de lique, fucsia de albariño, cousiña brava da ría que me río ris, cacho de peito de serea, amor de drei, canasa que te anasa. Da NASA ao ceo, si. Quen o diría, meu rei? Pasando polo sistema digestivo dun disque a poder ser sapiens. Mira, podíamos facer unha pregunta, Estiole. Mira, realmente a poesía toda contemporánea a priori non hai ningún elemento que sexa poético, non? Asimilado todo. Entón, por exemplo, cando asimilas todos estes aspectos da ciencia, non che supón un reto lingüístico e estético de integración no discurso poético? Non sei se o logrei formular ben. Sí, perfectamente. Sí, é un reto. Sí, pero que, nunca fun polos camiños fáciles. O que me gusta é precisamente non facer o que se espera que faga. En ese sentido son un pouco rabuda, ou desobedientiña, non? O que se me xorde, o que se me parece como complicado é un desafío a nivel lingüístico. E, de feito, creo que sí, artellar un discurso científico e que verdadeiramente teña base científica, é dicir, que non sexan palabras científicas que soan ben o show, vale? Porque isto tamén se pode dar, non? Que nos gusta moito a palabra cosmonauta e metémola así porque sí. Ou, que sei, ou como soa a galaxia de Andrómeda. Non, interésame articular a cosmoloxía ou a astrofísica, sobre todo esas dúas que son así as que máis, son astrónomas aficionadas, do que máis podo saber non sabendo nada, non? E si é un reto porque ás veces dáme a sensación de que verdadeiramente saiome moito do carreiro, non? De que non conecta facilmente. Porque se non tes a referenza é difícil que pilles a ligazón, o vencello que eu trato de impor, non? Por exemplo, en as neuronas irmás facía un símil entre... hai fotografías da malla cósmica, non? Da malla de galaxias do cosmos e fotografías dunhas neuronas humanas e hai unha similitude. É casualidade, porque non nos imos poñer que
que quererá dicir, non? É unha casualidade, pero de certo fala da similitude das estruturas, non? Da estrutura cósmica e da estrutura neuronal dun cerebro humano. Entón, se non tes esa referenza antes, é difícil que o mellor vayas pescar por onde vou. E como iso en cantidade de cousas. Moitas veces, e quero fuxir porque non me gusta a poesía didáctica, que ten que explicarse constantemente, que ten que explicar os termos polos que vai, pero moitas veces séntome un pouco na obriga de ter que explicar o que estou dicindo e de que punto estou partindo, non? Se estou collendo algo sobre bioloxía ou sobre... Eu espero que ás veces se pille e que a xente pois vaya a Wikipedia ou ao dicionario da casa ou onde for e o mire, pero outras veces sí que resultame un doloriño de cabeza. Un pouco, sí. Pero non moito. Sempre é gustoso. Non sei se que a mellor queredes facer calquera momento unha pregunta, só aunque estemos falando nos podedes levantar a man e preguntarles debedes levantar a man a Estíbaliz e a Emma por certo que o de Freud hai que ter cuidado cos alumnos porque se escriben Freud cando se refiren a non se pode manexar moito ese dato nos colexios que é moi contaminante, non? Alberti decía abrígate que hace Freud, entón as referencias xa son poéticas tamén. Sí, algunha pregunta, algunha suxerencia? Bueno, podemos escoitar algún texto máis, se queredes, e... Sí? Non sei nin que horas... Bueno, podemos facer o último texto, se queredes. Eu, sí, quería, aunque tiveramos uns minutos para... Sí, bueno, aí... Sí. Refírese a novela última do Licántropo, sí. Sí, eu iba a preguntarlle tamén por esta obra, sí. Pois, medianamente poética non, é totalmente poética. Creo que é importante non esquecer de onde ves, e anda que antes vos contaba un pouco que eu veño da narrativa folletinesca escolar, como xénero. Despois estive 20 anos publicando moita poesía, ás veces tan demasiada que contaminou o resto do que fixen, contaminou entre aspas, non? Que é gostoso contaminar así. E a verdade é que a hibridación de xéneros é algo que me interesa especialmente, e poder falar dunha personaxe tan controvertida, tan despiadada e tan terrible como foi Roma Santa, para min era impensable facelo se non era cun filtro de poesía, non? Empregar todas esas imaxes tan abertas e tan diferentes, tan manipulables, non? Pola autora, como as que che dá a poesía, pois por que non usalo na prosa? Todas estas convencións de isto ten que ser o texto narrativo, isto ten que ser o texto poético, a min non me interesan, si estou sempre tratando tamén de saltar esas fronteiras, e foi o que saiu. Besta do seu sangue non podería ser unha novela máis e unha novela distinta de Roma Santa se non fose con esta voz poética, porque acabaría sendo unha novela máis sobre Roma Santa. Hai moito escrito sobre el, sobre ela, a partir da perspectiva de xénero,
había unha necesidade distinta de poñer unha distancia na voz, e eso foi grazas a empregar a linguaxe poética, non? E toda a referencialidade da voz poética. Sí, algunha pregunta máis? Bueno, pois nos ledes un último texto, pechamos e despois, se queredes, vos asinan exemplares das súas obras. Vale. Bueno, vou ler así unha tralla final de textos curtiños. Antes falou Xavier dos haikus. En curiosidade e en As neuronas irmáns incluín algúns. Por exemplo, este. Choven xemínidas. Meteoros falan de ti, sen saber de ti. Hai un haiku que nunca viu a luz porque ia ir para unha homenaxe de Julia Uceda e chegou tarde. Eu, a verdade, sempre chego tarde a estas cousas. Cando se me convoca para escribir algo, como realmente teño tan pouco tempo, cando chego, bueno, xa pechou o libro, non? Dixen, bueno, pois eu deixo igual, pero é moi bonito. Da igual, non? Deillo a ela cando vin aquí últimamente nun Poetas de Inversos, así que a ela chegou, non? Julia Uceda, que foi unha persoa curiosa na miña vida, estivo de xurado nun premio literario que me deran na Facultade de Filoloxía hai moitísimos anos, e despois estaba tamén no xurado do Esquío. Entón todo o mundo dicía, pero non sabemos quen é, porque a min deronme sempre premios nos que non tiñan nin idea de quen era eu. A mí nunca me deron, por exemplo, un premio sabendo, non, estamos lle dando a Estíbaliz Espinosa. Non, sempre era, non temos nin idea de quen é esta persoa. Entón Julia Uceda dixo, non, yo la conozco, estaba na Facultade de Filoloxía e recibira un premio, non? Entón, para mí unha persoa, aparte de pola súa obra poética, sempre foi unha persoa especial. E ten este haiku. Flor xaponesa, raíz etalo ao sur, aroma ao norte. De chíos de Twitter, que tamén os incluín moito en libros, vou ler un par deles, así os máis tal. Porque, bueno, Twitter foi para min un pouco unha forma de cortar textos e de finxirme, non? Os famosos 140 caracteres, pero foi verdadeiramente útil, non? Para min segue sendo un medio de comunicación útil, non sei onde está o que quería ler. Aquí. Algún día, a través do famoso teito de cristal, veránsenos as bragas. Sempre me deixa un pouco mal ese chío de Twitter, porque digo, bueno, entón que siga vendo alguén debaixo, non? Véndonos as bragas. Teño a idea que non haxa ninguén vendo nada, non? Que non haxa teito de cristal. Pero bueno, reescribirei o chío. As tres parcas tamén cosían para Zara. Quero facer contigo o que a primavera fai co fitoplancto no Golfo de Vizcaya. Facer contigo o que a espiral logarítmica fai coa cuncha das bubinas. Labrar a palabra tamén é unha forma de celebrar. Somos un pouco, nin se sabe, somos o terceiro decimal de pi, empezando pola cola. Bueno, este libro, que non está así, é o último que teño publicado. É un libro, falando de hibridacións, é un libro de fotografías dun danés fantástico que veu a Galiza nos anos 60 a estudar bruxería e ritos de bruxería, sobre todo na zona de Ordes, pero bueno, foi a Corpiño, a San Andrés de Teixido, moveuse un pouco pola xeografía galega. Chámase Gustav Henningsen, aínda está vivo. Ten un par de libros xa publicados, polo Museo do Pobo Galego e outro tamén pola Central Folke, non que, porque ele viña para estudar como folclorista, etnógrafo, etnólogo,
os costumes e bruxerías e ritos e crenzas, non, que había aquí, pero vindo por unha cousa quedou por outra, non? Entón tamén ten un rexistro fonográfico e fotográfico extraordinario. E a Central Folk que acaba de publicar agora pois esta maravilla de libro con fotos que el usaba un pouco para introducirse na sociedade de Ardemil, que era a parroquia na que máis estivo en Ordes, sacando pois fotos de bodas, fotos de familias, fotos de xente traballando, fotos tamén de rituais, pois, coas vacas, de pasar o carro dos bois por riba das cinzas de San Xoán, lavarse a cara cos herbas de San Xoán. Tamén están ese tipo de rexistros, entroidos, etc. E entón pedironme un texto o máis libre posible, e eu creei unha historia, non? Tamén veño do folletín escolar e escribía moita prosa. Non me pedían as compañeiras de clase porque non sabían, pero volvín un pouco a prosa, non? E escribín unha pequena ciencia ficción. Así que vou rematar cun unha pasaxe moi breve, co final desta serve como introducción, pero, bueno, de alguna maneira é tamén unha fantasía, unha ciencia ficción sobre que pasaría se unha sonda galega chamada Meiga levase como rexistro, saíse da nosa terra, non, levando un rexistro do que hai en Galiza, e entre esas cousas levase as fotografías que fixo este danés curioso, o danés curioso en Ordes, que como se titula o libro, Gustav Henningsen. No ano 2065, Meiga, a primeira sonda espacial galega, supera a velocidade de escape da Terra, 11,2 km por segundo. Deterase primeiro preto de Marte e logo no satélite Europa, coa misión Europa Lander, e outros corpos celestes, para pôr rumbo alén o finis terrae do sistema solar nos anos seguintes. Onda voces humanas e sons da natureza, grabacións musicais, mostras científicas, botánicas, artísticas, zoolóxicas, tecnolóxicas e literarias, o legado de Gustav Henningsen sulca o espazo do sistema solar como a un pequeno amuleto da sorte, como a un leituario decidido a muxirlle vida e conciencia á Vía Láctea, a nosa galaxia, a gran vaca que nos observa, a que observamos, da que somos contido, pegada química, curiosidade. Pois eu remato con outro poema do Súper, que, bueno, supoño que este libro terá corpo de libro, ten de título As voces ágrafas, por iso é que son voces que normalmente non se escribe sobre elas. E aquí este poema serva para reclamar máis atención sobre as autoras, non? Vai querer bolsa? Están feitas coa alma das patacas vellas, coa fécula de devastación. Impreso, levan o poema dos mortos e o recordatorio de que pasarán anos até que se desintegre o seu pelello, o do plástico, non o do poeta. E tamén sei que as poetas que nunca saen nas bolsas dende hai séculos non existen, pero porque son biodegradables, e os 10 anos de deixar de ser un sentido desaparecen sen deixar o máis mínimo rastro. Moitísimas grazas a Estíbaliz Alcema por esta sesión tan lírica e que nos axudaron tanto ofrecéndonos estos textos para montar este dossier que tedes aquí en letra moi miudiña, pero tedes os libros que está aí a librería xiada como sempre e podedes lerlos con máis calma, incluso máis ampliados, que moitos son versións reducidas. Agradecemos tamén a lectura de moitos textos que non están publicados e que somos lectores pois adiantados a posibles libros. Moitas gracias a todos e ata a próxima sesión, que xa dixemos que será o 13 de febreiro con Juan Díaz Canales. Mira, este libro meu